Ola, estamos aquí nunha nova sesión da Escola de Familias Paseniño, da da sesión de charlas de Aprendendo Xuntas, que levamos xa uns meses levando a cabo, ata agora foron presenciais, e decidimos facer tamén algunha en formato virtual para que estea accesible para máis persoas. Nesta ocasión imos a falar de educación emocional, de como comprender e acompañar as emocións tanto na infancia como na adolescencia, e vamos a empezar falando do significado da palabra emoción, vale? Emoción vén de movera, que se de movere, perdón, que significa mover cara a fora. Entón, unha emoción é un movemento interno, é algo que nos pasa dentro do corpo, como imos a ver, e que nos leva a actuar, vale? Xa vemos algo clave das emocións, non? Que as emocións veñen para, levarnos a actuar. Ven porque a nivel interno, xurde algo que nos di, pois tes que actuar, tes que facer algo. Esa actuación non ten por que ser visible nin sempre hacia fora, pero sí que é importante saber que unha emoción nos está dicindo algo, non? Algo que temos que facer con respecto ao que nos está pasando, ao que estamos vendo, como está pasando a nivel interno. Ímolo ver máis adiante, vale? Ben, e agora vamos a falar de que é a educación emocional. Antes de empezar a falar de educación emocional temos que saber de que estamos falando, non? Tanto, a educación emocional hacia nós mesmas como hacia os nosos fillos e fillas, porque imos a ver que historicamente isto de educación emocional, pois non estivo moi traballado, estivo bastante relegado, entón é como que temos que saber, vale, que é isto, non? E por que é importante. Pois a educación emocional é un proceso educativo e é continuo, vale? É un proceso que imos levar ao largo de toda a vida, aínda estamos como aprendendo tamén. De feito, imos a ver hoxe que nós tamén estamos en proceso de aprendizaxe das nosas propias emocións. A educación emocional axúdanos a recoñecer as nosas emocións, comprendelas, expresalas e tamén regulalas. E tamén recoñecer e entender as emocións nos demais. Entón, se temos unha boa educación emocional de base, vamos a sentirnos mellor, as nosas relacións van a ser máis sás e constructivas e tamén nos van a preparar para aprender a vivir dunha maneira máis plena. Vamos a comezar cunha reflexión inicial, un pouco para activar o coñecemento que temos sobre as emocións. Vedes aquí que temos as seis emocións básicas, hai moitísimas máis, pero estas son así como, as que se identifican como básicas. Son a alegría, o enfado, a tristeza, o medo, o asco e a sorpresa. Entón, agora o que vos pido é clasificar esas seis emocións básicas en dúas categorías, en boas e malas, vale? Sería un pouco eso, ver estas seis emocións e cales pensades que son boas e cales pensades que son malas, vale? Deixovos aí, un minutiño para que reflexionedes un pouco sobre isto, vale? É importante esta reflexión para logo, seguir traballando. Seguimos. Estades preparados? Ben. Mirade, seguramente a maioría de vós suele pasar isto nas charlas, seleccionástedes como boas, como boa a alegría e como malas o enfado, a tristeza, o asco e o medo. E a sorpresa é como unha emoción aí que a veces non se sabe porque a veces teñen cousas boas, malas, Eh, entón seguramente isto sea un pouco como estruturastes esas emocións, a maioría de vós. Seguramente algunhas persoas xa teñen este tema un pouco máis traballado e, xa o viron de outra forma. Porque en realidade non hai emocións boas nin malas, vale? Como vedes aquí, todas as emocións son boas. Si é certo que unhas son agradables e outras son desagradables. Estar contentos, felices, alegres, pois é unha emoción agradable, é algo que nos gusta. En cambio, cando estamos enfadados, tristes ou con medo, pois é algo que non é agradable, non? Pero que non sea agradable non significa que non teña unha función importante, vale? Que teñamos que recoñecela e saber como actuar con ela. Non, porque a veces tendemos con estas emocións desagradables como non nos gustan, pois tendemos a intentar cortalas ou evitalas tanto en nós mesmas como nos nosos fillos ou alumnos ou alumnas. Porque de saber, imos a empezar, unha parte importante da charla vai a ser recoñecer todo isto en nós mesmos, en nós mesmas, porque é moi importante, ver como todo isto pasa, como pasa con nós. A veces unha parte importante da educación emocional é, tamén, como educarnos a nós mesmas antes, vale? Para poder ensinar, pois temos que nos saber. Entón, todas as emocións
son unha resposta natural, vale? Cando sentimos algo, o cerebro libera unha serie de sustancias que fan que o corpo reaccione, que levan ao corpo a reaccionar nun ou outro sentido. Estas reaccións son automáticas, o feito de que cando nos aparece un estímulo, que pode ser externo ou interno, o noso corpo directamente reacciona, entón non é algo que se poda controlar, senón que é algo automático. É algo automático que está aí por supervivencia e que nos axuda a saber como actuar en función do que a nivel interno nos está pasando. Entón, bueno, aquí vedes nestas imaxes que hai, bueno, que cada emoción como que nos activa unha parte do corpo, vale, porque hai unha parte moi importante a nivel corporal, hai emocións como a tristeza que nos, non, como que nos cerran hacia dentro, que son danos unha enerxía como de autocuidado, de cerrarnos. A ira, o enfado é unha emoción que nos abre hacia fora, pero, bueno, moito na parte de arriba, non, como, bueno, para agredir ou para atacar. Hai emocións como a felicidade como que nos, non, que nos, chegan a todo o corpo. Bueno, entón as emocións son un sistema de alarma natural, vale, que nos dá información sobre o que nós necesitamos e o que está pasando fora de nós. Bueno, como nós interpretamos eso que está pasando. Ben, as emocións teñen un ciclo natural, vale? Son como vedes aquí na imaxe, son unha onda que sube, chega a un punto máximo e logo volve a baixar. Cando a interrompemos, que facemos con moita frecuencia, esa emoción non desaparece, como que queda guardada e de feito pode volver con máis forza en momentos futuros. Por iso é importante acompañar as emocións, non terlles medo, porque consciente ou inconscientemente hai emocións que nos dan medo, e deixar que completen o seu ciclo, vale? O ciclo, como empeza o ciclo? Pois hai un activador é algo que pasa, pode ser algo interno, algo que nos pensamos, que nos pasa no corpo, ou algo externo, vemos algo fora que nos activa esa emoción. Entón, ante ese activador aparece unha resposta corporal. Antes de que a mente sexa plenamente consciente, o noso corpo reacciona, pon como unha, bueno, segrega ese tipo de sustancias para activar o corpo, vale? Para mover o corpo a facer algo. Logo dámonos conta de que algo nos está pasando, que ese darse conta a veces pode ser moi feble en función de como teñamos este tema, e logo expresámolo, que a expresión tamén suele ser complicada, non? Moita xente non sabe como expresar algunhas emocións, que aí é onde a veces hai unha desregulación emocional, que imos a falar agora. E logo chegaría a parte de regulación, volvemos a calmarnos e recuperámonos. Eso, as emocións van a subir, chegar a un pico, volver a baixar, vale? Hai este ciclo sempre. Bueno, sempre que a regulación están, as emocións están ben reguladas, vale? Importante ante isto é que non podemos non sentir as emocións, non podemos decir, bueno, podemos decir, pero non está ben, non te enfades ou non te poñas triste, porque non é algo que nós poidamos controlar. A emoción é algo innato que ven e simplemente hai que saber xestionalo. O máis importante, entón, con respecto ás emocións é saber regulalas. Antes de ir á parte da regulación emocional, vamos a entender un pouquiño que son as emocións e para que nos serven, vale? Imos a falar, bueno, o que son as emocións e o que para que nos serven, válenos tanto para nós mesmas como para os nosos fillos ou alumnos, vale? Porque as emocións son para todos así igual. Entón, coñecer como son as emocións en nós mesmas, para que nos sirven, tamén nos vai a valer para saber esa emoción que está tendo o noso fillo ou a nosa filla, que nos está indicando, vale? Ben, vamos a falar así das emocións básicas. Estamos sempre cas emocións básicas, aínda que hai moitas máis para entender un pouco a dinámica das emocións, vale? Logo hai outras que son como bueno, mezcla de varias e así, pero bueno, vamos cas básicas para entender o concepto. Vamos ca alegría. A alegría é unha emoción que nos conecta co benestar. Impúlsanos a compartir, a crear vínculos e tamén é unha emoción que nos di, pois isto é agradable, isto faime sentir ben, quero que isto se repita, non? Cando hai algo que nos produce alegría, estamos dicindo a nosa mente, ao noso corpo que isto é algo que queremos repetir, non? De feito, as cousas que nos fan sentir ben, pois queremos que se manteñan. Logo está o enfado, que xa dicimos é unha emoción menos desagradable, pero moi, moi importante porque nos axuda a poñer límites, a defendernos cando algo nos parece inxusto. Vemos que o enfado moitas veces está como moi limitado, porque é unha emoción que non está a veces moi ben vista socialmente, entón o que fai é que incluso cos nenos dicimos moitas veces non te enfades ou non nos gusta velos enfadados, pero cando nós estamos limitando ese enfado, o que estamos facendo é que lle estamos dificultando a posibilidade de poñer límites, de defenderse, porque o enfado é unha emoción que nos dá moita enerxía para decir: "No, ata aquí", non? Para poñer ese límite que tantas veces é moi importante.
Logo está o medo, que o medo nos protexe do perigo, vale? E activa o noso sistema de alerta e prepáranos para actuar. Entón o medo tamén é moi importante, o feito de que un neno, por exemplo, teña medo, pois vén a protexer do perigo, pois ao cruzar unha carretera, por exemplo, vale? Entón, o medo moi importante tamén. Logo está a tristeza, que é unha emoción que nos invita a parar, vale? A tristeza lévanos é unha emoción que nos leva hacia dentro, que nos leva a parar, reflexionar e tamén a pedir axuda, vale? Entón a tristeza, pois eso, nos axuda a parar, a reflexionar sobre, que é iso que nos pasou, bueno, a xestionar un pouco esa tristeza. Eu aos nenos a tristeza digo que é como unha tirita que cando temos un golpe, temos algo mal, pois a tristeza é a tirita que se pon enriba e que nos axuda a curar ese dano que temos dentro, vale? Logo está a sorpresa, que é unha emoción, bueno, tamén as emocións, como vos dicía, ten un compoñente corporal, non? A sorpresa é moi evidente porque cando estamos sorprendidos abrimos os ollos e a boca, como que, non, para estar moi pendientes, porque é unha emoción que nos alerta, o sea, que nos fai estar atentos ao que pode pasar. Porque unha sorpresa é hai algo inesperado, entón a serie de as as sustancias que se segregan diño ao noso corpo: "Estate atento porque non sabemos o que pode pasar, non sabemos se vai ser algo agradable, desagradable, se temos que escapar, se temos que atacar, se temos", non? Entón a sorpresa é como: "Estate alerta porque algo vai a pasar". Entón axúdanos a adaptarnos a situacións novas, a estar máis alerta neses casos. E logo está o asco, unha emoción moi complicada nos nenos polo tema da comida, sobre todo, eh, pero que nos sirve para apartarnos daquilo que pode danarnos, vale, tanto física como emocionalmente, porque o asco tamén se pode aplicar a persoas que nos poden, bueno, que nos poden prexudicar a nivel social, vale. Entón, aquí a idea clave é que non se trata de eliminar as emocións, porque vedes que todas están aquí para algo e son moi importantes, senón de aprender a escoitalas e saber que é o que nos están dicindo e, bueno, e logo xa regular, xestionalas, non? Que é un pouco máis difícil, pero partir da base de que as emocións todas nos veñen a dicir algo e son importantes. Falábamos da importancia da regulación emocional, vale? A regulación emocional é reconocer a emoción e ver formas de xestionar eso sin facer dano aos outros nin a nós mesmas. Non se trata de deixar de sentir, que é o que normalmente aprendemos, non? Bueno, logo veremos, non? Pola parte social, cultural, aprendemos que había emocións que non se podían sentir. Entón, se as deixamos de sentir, perdémonos todo eso que ten de boas emocións, perdémonos o de poñer límites, perdernos o de autocuidado. Entón, temos que sentilas, é importante sentilas, pero sí temos que saber responder, non reaccionar. Reaccionar é cando facemos algo de forma impulsiva, sin calibrar as consecuencias, e responder é ser coherentes co que sentimos e actuar en consecuencia. Vamos a vela con 3 exemplos moi claros, non? Como as emocións, según o nivel no que estean, van a ser boas ou malas. Isto pásanos a adultos e a nenos e a nenas, adolescentes, a todas as persoas, vale? Vamos a poñer exemplos de nenos e nenas porque estamos nunha charla orientada a familias, pero bueno, que sepades que iso tamén vos pasa a vos e tamén é importante que o detectedes en vós mesmos, vale? Ben, vamos a falar de 3 emocións. Vamos a falar primeiro da emoción do enfado. Que pasa se temos o enfado a un nivel moi baixo? Se non detectamos o enfado, se non contactamos con el, pois o que nos vai a pasar é que pode haber situacións de abuso, xente que se aproveite de nós. Por exemplo, no caso dos nenos e das nenas, moitas veces non hai familias que din: "Pois eu dígolle que se defenda, que diga que non", porque, bueno, hai nenos que teñen un enfado como moi controlado ou que lles costa conectar con esta emoción, entón poden ser nenos que chegan a sufrir abusos de todo tipo, vale? Porque ante unha situación donde lles queiran facer daño non poñen límites, entón pois hai persoas no mundo pois que acaban facendo daño, non, a estes nenos e estas nenas. Se a emoción a temos no nivel adecuado, o enfado, pois o enfado vainos axudar a poñer límites, a decir: "Ata aquí, non permito máis", a poñer límites, acorde á situación, límites, razonables, vale? Nin moi exaxerados, nin moi febles para realmente poder, levar ese control. E se a emoción está moi desregulada, o que vamos a facer co enfado é que vamos a poñer, bueno, os nenos, por exemplo, pois poden pegar a outros nenos, poden insultar, gritar, bueno, van a ter eso, un enfado demasiado intenso ou desregulado que é a xestión e non van a poder, bueno, xestionalo correctamente, van a acabar tendo problemas a nivel, bueno, tanto familiar como social, en todos os niveis. Ben, outra das emocións da que imos a falar falamos agora é o medo. Que pasa cando non hai medo? Cando o medo está no nivel moi baixo, pois que os nenos cometen, situacións de risco. Bueno, ves aí, por exemplo, na imaxe, non? Un neno
co destornillador do enchufe, tamén, pois, cando cruzan a carretera non se fixan se veñen coches, bueno, ou poden ir por sitios perigosos, vale, se o medo está nun nivel moi baixo, pódense dar situacións de risco para a propia vida ou incluso tamén para outras persoas. Cando a emoción está nun nivel adecuado, pois lévanos ante un perigo, pois actuar correctamente, ou ben escapar, ou ben iso, parar, bueno, se vemos, por exemplo, estamos cruzando unha carretera, vemos un coche, o noso sistema o medo alértanos, entón paramos, non? Ou se vemos neste caso un tigre, como para no debuxo, pois escapamos correndo. Se a emoción está moi desregulada, no caso do medo, pois poderemos chegar a situacións de ansiedade, medos extremos, que nos paraliza por completo, vale? Porque o medo é unha emoción que se está moi desregulada nos pode paralizar, ou, bueno, podemos ter fobias, e o que fai é que estamos totalmente bloqueados, entón non podemos saír de aí, non? Cando esa emoción é tan intensa, perdémonos oportunidades, bueno, temos como medo a todo e non somos capaces de movernos no mundo. Vamos por último coa tristeza. Cando a tristeza está nun nivel moi baixo non somos conscientes do noso malestar, non? De que hai algo que nos fixo dano, de que hai algo que nos está co que estamos sufrindo, entón estamos como aguantando, seguimos ríndonos, seguimos facendo cousas e non nos permitimos parar e descansar, vale? Entón, o que facemos é que estamos aguantando, e o que é habitual que pase nestes casos, cando unha persoa está aguantando moito, un nivel, unha tristeza, pois que suele acabar explotando pois cunha depresión ou con un descontrol a nivel en tódalas áreas, porque non chegamos a curarnos, non? Hai, de feito, feridas tamén emocionais que non curamos en certas etapas e como que volven a aparecer no futuro, non? É como que o que dicimos, as emocións están aí e se as paramos quedan aí cortadas. Logo, cando a tristeza está no nivel adecuado, pois o que facemos é parar, podemos, pois, descansar, pedir axuda, entón axúdanos eso, como esa tirita que decía, non? A curarnos. E cando a emoción é moi intensa, moi desregulada, cando a tristeza é moi intensa, que moitas veces pasa despois de momentos de aguantar moitas pequenas tristezas, digamos, pois xa nos aislamos por completo, non somos capaces de disfrutar nada da vida, todo se nos volve difícil e costa arriba. Vale, pois isto, bueno, vedes, aquí eu creo que con estas ideas vedes claramente como poden ser as emocións, a importancia de que estén no nivel adecuado e que pasa cando están moi baixas ou moi altas, vale? Entón, aquí a idea é un pouco esa, que as emocións son boas sempre que estén ben reguladas, vale? Bueno, xusto é o máis difícil nas emocións, non? Conseguir responder, pois, na medida adecuada, cas persoas adecuadas, dar a resposta correcta en cada momento e ca intensidade que ten que ser, non? Que iso é algo que creo que estamos aprendendo toda a vida, de feito, nós non o sabemos, a maioría dos adultos non o sabemos facer, e os nenos, pois, xeralmente tamén están aprendendo e lles costa, non? Entón é algo sobre o que hai que traballar moito, tanto a nivel personal como cos propios nenos ou nenas. Bueno, pois estábamos falando de que era moi importante regular as emocións, vale? Entonces, vale, pero como regulamos as emocións? Esa cousa tan difícil. Pois vamos a ver paso a paso, perdón, como podemos facer para regular as emocións. Como adultos, como persoas adultas, é importante coidarnos para poder coidar, vale? Entón vamos a falar, isto que falamos vale tanto para adultos como para nenos, vale? Todo o que estamos falando vale para nós mesmas como para os nosos fillos, fillas ou alumnos, alumnas, vale? Facemos un enfoque así global porque realmente non podemos ensinar o que nós non sabemos. Se nós non coñecemos as nosas emocións e non as sabemos regular, é moi difícil que podamos acompañar a menores neste proceso que aparte é complicado, non? Vamos a ver despois o tema cultural e social e todo isto, vale? Entón, como regular as nosas emocións? Pois primeiro, identificar e nomear, vale? Unha estrategia pode ser levar un diario emocional para saber o que sentimos en cada momento. Pois pasoume isto, sentín isto. Cada vez hai apps para facelo sinxelo, ou, bueno, a idea é facelo o máis sinxelo posible para que realmente o poidamos facer, non? Entón, inicialmente está ben ir vendo que emocións nos están xerando, e por que, non? Por que nos pasa eso? Pois ante isto sentime así. Aquí é importante tamén prestar atención ao corpo, ao que cada emoción, que iso non profundizamos aquí, pero cada emoción se reflexa dunha maneira, bueno, víamos a parte corporal, non? Bueno, que é escanear o corpo, non? Que vou a ver despois para traballar cos pequenos, coas pequenas. Como escanear o corpo para ver que é o que está pasando dentro de nós e como podemos, que emoción está aí
latente, porque aínda que parece así, as temos agora aquí moi ubicadas no día a día, na vida real, hai emocións que se mezclan, a veces crees que tes unha emoción e ao mellor é outra, hai emocións que esconden outras emocións, o sea, é bastante complexo. Entonces, é importante, non? Bueno, levar un diario emocional, pois axúdanos a profundizar aí. Entón, saber que o primeiro punto sería saber que emoción é esa que temos, que é eso que nos está pasando. Logo está a respiración consciente, para regular a emoción, pois sería usar técnicas de respiración, pois contar hasta 10, relaxación muscular, eh, para calmar ante unha emoción moi intensa, pois calmar o noso sistema nervioso e poder empezar a razonar de forma coherente, non con esa intensidade emocional que hai a veces. Logo pasamos a unha reformulación cognitiva, que sería eses pensamentos que nos veñen, pois imaxinade, estamos con enfado, o primeiro que nos ven é co noso fillo, a nosa filla, por exemplo, bueno, que sempre está igual, e que sempre teño que estar encima del, e que se yo digo non me fai caso, e que isto non ten sentido, e que ao final vai acabar repetindo o curso, e que vai acabar frustrado na vida. Bueno, empezamos co enfado, pois empezamos con uns pensamentos negativos e catastróficos. Entón, bueno, que aí se mezcla enfado, medo, varias cousas, non? Entón, o que temos que facer é reformulación cognitiva, vale, pensar, vale, para xestionar esa emoción tan intensa que me está ahora mesmo xurdindo vale, que pasou? Vale, que hoxe non quere, estudiar para esta materia. Ben, a ver, vamos a ver, por que non quere estudiar? Pois hoxe non podemos, vamos a facer un pequeno, bueno, empezar como a buscar estratexias para xestionar eso e non irnos a esa parte máis exagerada, non? É un pouco poñernos na realidade. O que está pasando é que hoxe non quere estudiar esta materia, vale? Ir ao concreto e logo xa buscaremos solucións, vale? Pero para xestionar a emoción, pararnos un pouco, descansar e velo con obxectividade de que é o que está pasando realmente, non deixarnos levar por esa ola, emocional que a veces nos saca un pouco do que hai, non? Logo pausas e autocoidado, pois iso no día a día, non? Pois descansar ben, facer exercicio, todos sabemos que se non dormimos ben, se estamos moi tensos, se non nos cuidamos, pois as emocións van a ser moito máis intensas porque todo se magnifica. E logo tamén, o que é mindfulness, non? Que non xulgar as emocións, vale? Ser conscientes de que hai esa emoción, que esa emoción, que é o que estamos traballando todo este tempo, que esa emoción ven para decirnos algo e que nos ven a axudar, vale? Porque a veces, por exemplo, hasta ante este enfado ao mellor primeiro, pois a mente vai hacia o noso fillo, o noso alumno, alumna, pero logo ven hacia nós e di, claro, que sempre me enfado, que sempre estou así con el e que non sei tal, e que non empezamos a rumiar, non, na nosa cabeza. Entón ser, digamos, coidadosos con nós mesmas, non? Decirnos, bueno, é certo, estou enfadada, é unha situación que a veces me supera, pero bueno, está ben que vexo o enfado porque así me pode axudar a darme conta desta situación, non? Bueno, que é difícil facelo no momento, pero bueno, é como, bueno, como nos podemos regular esa emoción, velo como algo positivo e non poñernos no extremo de que pelearnos contra a emoción, porque xa decimos que a emoción é algo que vai a vir de forma como se di, automática, non é algo que nos podamos controlar, entón non ten sentido pelearnos coa emoción, nin cando nós a sentimos, nin cando a sinte un neno ou unha nena, vale? Non podemos dicirlle, pero non te enfades, estás sempre enfadado, non, eso non vale de nada, o enfado vai a vir igual, o que temos que saber é, vale, como xestionar con estas ideas, non? Pois a ver que é o que está pasando neste momento, bueno, logo vemos como aplicado en nenos. Bueno, iso, recorda que isto, regular as emocións, vanos a prevenir problemas de ansiedade, depresión e a práctica constante vanos a fortalecer a resposta emocional. Vamos a aprender a xestionar, bueno, como todo, non? Con práctica, imos aprender a xestionalo cada vez mellor. E iso, non podemos elixir como as emocións porque son algo automático, pero sí como reaccionar a elas. En relación a eso, vamos a falar de como aprendemos a relacionarnos coas emocións, vale? Xa fomos falando un pouquiño claro, porque estamos falando todo o tempo parece que das nosas emocións e non estamos falando tanto dos pequenos e das pequenas, non? Pois porque, como vos decía tamén antes, para nos ensinar as emocións, nós tamén temos que coñecer as nosas emocións. Eh, a nosa relación, a relación que nós temos coas emocións construíse dende a infancia, vale? Vai estar influenciada polos mensaxes que recibimos do entorno familiar, cultural e social. Iso influye nas nosas emocións, en como nos xestionamos a emoción e como nos as vivimos, e tamén en función da educación que demos aos nosos fillos, fillas, vai a influir en como esas persoas, pois, xestionan bueno, en como os nosos fillos, ou fillas ou alumnos, tamén se relacionan cas emocións, vale? Vamos a recordar un pouquiño como vai iso, vale? Na infancia, frases como non chores, non te enfades, ou os nenos non teñen medo,
van a facer que algunhas emocións vexamos que si podemos ter unhas emocións e outras non, non? Normalmente a nivel na familia, pois hai unhas emocións que están como máis permitidas e outros que non. Entón, cando veña que nos pasa agora mesmo, se pensades un pouco na vosa familia que emocións estaban permitidas e cales non, pois ides saber que as emocións que estaban permitidas, pois que como que van mellor e as que non estaban, pois que estedes aí un pouco daquela maneira, non? Logo tamén é moi importante a influencia do xénero. Hai emocións que están máis permitidas en nenos e outras en nenas, históricamente, vale? A tristeza parece que os nenos sí que as nenas, perdón, sí poden estar máis tristes, en cambio nos nenos, pois, parece que menos. Ou, por exemplo, o medo, os nenos non teñen medo, ou os nenos non choran, e a rabia, en cambio, sí que está máis permitida nos nenos, e iso, pois, leva a consecuencias como que ás mulleres lle coste máis poñer límites, vale, entonces, tamén temos esa aprendizaxe de xénero que tamén é importante ter en conta cando educamos. E logo hai un impacto cultural, vale? Hai culturas donde donde algunhas emocións son mellor vistas que outras, non? Aquí hai culturas onde a alegría, pois, ten que ser como moi coidadosa, non podes expresar moita alegría, outras onde a tristeza está ben vista, está ben, pois, estar tristes e cuidarse, outras onde nunca tes que estar sempre alegre. Entón tamén a cultura na que estamos tamén influye en como expresamos as emocións, vale? Entón aquí, bueno, tedes unha reflexión que é o que eu creo que é importante que fagades, que emocións se reforzaban na vosa historia, na vosa familia, e como inflúe eso en como educades agora, en como educades en xeral e como educades con respecto ás emocións, vale? Seguimos falando entón de como traballar as emocións cos nenos e as nenas, non? Como traballar a emoción cos nosos fillos ou alumnos. Aquí vamos a falar de 5 pasos de que pasan empezan, bueno, un pouco relacionado co anterior de coñecer a emoción ata regulala, vale? Cando acompañamos paso a paso as emocións e lle poñemos nome, e se comprenden, axúdanos a regular esas emocións, vale? Entendemos que é o que sentimos, por que o sentimos, entendemos un pouco, esa emoción, deixamos de pelexarnos con ela, non? Senón que é como que, vale, esta emoción estáme dicindo, vale? Entón, vale, como traballamos as emocións cos nenos e as nenas? Primeiro punto, recoñecer, vale? Recoñecer a emoción, que xa dicíamos que non é fácil, vale? Porque a veces hai emocións que se mezclan, eh, moitas veces confundimos emocións, se hai unha emoción que teñamos como moi entre comillas, prohibida, non? Pola historia familiar, non podemos, ao mellor se non podemos sentir, por exemplo, tristeza, pois o que iremos é o enfado, vale? E estaremos enfadados en moitas ocasións cando en realidad o que estamos é tristes. E sabedes que o enfado é unha emoción que nos leva a ir hacia fora, nos dá enerxía como para atacar, digamos, e en cambio a tristeza é unha enerxía que nos leva hacia dentro, a coidarnos. Entón, confundirnos aí, pois vai a facer que teñamos unha enerxía, o sea, que o corpo nos está dicindo unha cousa e nos actuemos de outra maneira. E se, por exemplo, temos enfado en vez da tristeza, pois vamos a acumular eso e vamos a ser difícil xestionalo porque non estamos actuando, o sea, nun caso, por exemplo, de enfado en vez de tristeza, pois a tristeza levaríanos a parar, a cuidarnos, a descansar, e o que facemos é enfadarnos e como poñer máis enerxía cando necesitamos parar, non? Ben, como podemos dicirlle aos nosos fillos que recoñezan as emocións? Pois podémoslle explicar, non, que as emocións como vos decía antes, se sinten no corpo, hai moitas ideas, non, de pois para enfado, co enfado, pois as cejas se poñen para abaixo, o non, a mandíbula máis contraída, bueno, todo isto, non? Que iso, bueno, podedes un pouco buscar máis información se queredes. Pero bueno, un pouco co que vos xa sabedes, pois podemos fijarnos na súa cara, por exemplo, no corpo, na voz, e imos escaneando, podemos dicirlle: "Parece que che está pasando algo, a ver, vamos a intentar averiguar que che pasa". Como as emocións se ven no corpo, vamos a fijarnos, a ver, como tes a fronte? Tela arrugada, tela lisa, como están os teus ollos, como están os teus ombros, como está a túa voz. Entón facemos que empece a ser consciente de como está o seu corpo, vale, porque estas sustancias que se segregan, segréganse polo corpo e fai que o corpo este dunha maneira en concreto, non? Entón, bueno, imos con esa persoa escaneando, vale, como está a túa voz? Pois está unha voz alta, está chillona, está unha voz tranquila, está unha voz moi acelerada, vale, entón imos como facéndolle ver como está funcionando, como está o seu corpo, como está a súa voz, vale? E imos
axudándolle a recoñecer. Isto tamén o podemos usar con nós mesmas, non? Cando vemos que algo nos pasa, pois vemos, vale, a miña voz como está? Moi acelerada? Pois eso é, bueno, dame pistas de, como está o meu corpo? Estou agarrotada, estou relaxada? Bueno, vanos dando pistas, non? Entón, o escaneo corporal sería como a primeira parte para poder identificar a emoción. Unha vez que sabemos a emoción, pois estou enfadado ou estou triste, pasamos a entendela, vale? Entendela é, vale, e agora ven esta emoción, que é o que pasou antes? Para que eu agora mesmo este con esta emoción? Entón, vamos a axudar ao noso fillo, a nosa filla a preguntar: "Bueno, e que pasou antes de que ti te empezaras a sentir así? Que pasou xusto antes? Falaches con alguén? Algo che preocupou?". Isto, como decíamos, pode ser algo externo, que realmente pasa algo no exterior, algo visible, ou pode ser algo interno, vale? Pode ser, entón hai que un pouco investigar, se foi algo a nivel interno ou a nivel externo. Podemoslles decir, falaches con alguén che dixo algo, ibas pola rúa e pasou algo. Podemos investigar un pouco se pasou algo hacia fora e logo tamén podemos investigar un pouco hacia dentro, non? Vale, estabas pensando algo? Tiñas algunha preocupación? Que era o que tiñas na cabeza? Vale, entón estamos valorando, bueno, que é o que pasou, non? Entender, vale, esta emoción por que sale? Pois entendémola. Logo pasamos a nomear, vale? Unha vez que sabemos, recoñecemos como está o corpo, entendemos que pasou antes, nomeamos. Pois mira, parece que o que sintes é enfado, non? Porque o teu corpo, pois a túa mandíbula está tensa, parece que tes como ganas de pelear, xusto antes, pois eu díxenche que tiñas que poñerte a facer os deberes, vale? Entón, nomeamos. Isto é enfado. É moi importante ir nomeando as emocións, porque ao poñerlles nome, facilita que eles tamén vayan aprendendo a poñerlles nome. Este proceso todo é importante tamén porque vailles axudar a eles saber como reconocer as súas emocións, que teñen que, digamos, que pasos teñen que dar para saber exactamente que emoción é, e logo van a asociar esas sensacións con esas emocións, vale? En casos de nenos con dificultades para a comprensión, podemos usar pictogramas, podemos, pois, presentarlles o pictograma de enfado, de tristeza, para que os pequenos, pois, a vayan identificando, non? Aparte de dicirlle a palabra enfado, podemoslle ensinar esa imaxe, podemoslle ensinar fotos, vídeos, bueno, complementar, non? En función da capacidade ou das dificultades que teñan os nenos, complementar esa palabra con algo máis, vale? Logo estaría a parte de expresar, vale? Dicíamos que as emocións son movimientos, son expresión, hai que expresalas, pero o importante aquí é ensinar a dicilo con respecto, vale? Pois, vale, entendo que esteas enfadado porque non tes ganas de facer os deberes, pero non me podes gritar, non me podes pegar, non podes facer dano a outras persoas. O que podemos facer é, podes dicirmo de outra maneira, a ver, dime xusto o que che pasa, entón aí, pois, intentamos reformular, non? Pois, estou enfadado porque ahora mesmo eu non quero facer os deberes porque acabo de chegar, estou canso, vale, entón aí a persoa xa pode un pouco empezar a expresar o que di. Aí tamén é importante, na medida do posible, na medida en que se poda, que tamén nos den como fundamentos ou argumentos, bueno, que nos expliquen o máis completo posible para non quedarnos só no superficial, non? Non só estou enfadado, senón estou enfadado porque noto que o meu corpo está así, resulta que isto pasou antes e na miña mente eu pensei, claro, agora teño que facer os deberes, pero que agora este momento iba a descansar un pouco ou neste momento quedei cun amigo para ir ao parque, bueno, empezamos como a relacionar todo eso, expresámolo, bueno, ensinamos a expresalo correctamente. E logo ven o regular a emoción, vale? Si, acompañar para volver á calma. Aí o que mellor funciona é a respiración, vale, imos acompañando unha respiración para que, vale, porque o noso corpo, o sea, a nosa mente e o noso corpo retroaliméntase completamente. Se o noso corpo está moi acelerado, a nosa mente di: "Isto debe ser moi grave, moi peligroso", entón como que nos retroalimentamos, non? E a mente empeza a preocuparse máis, a darlle máis voltas, entón, como a veces a mente é moi difícil de parar, podemos ir á inversa, nos calmamos o noso corpo, respiramos despacio, movémonos un pouco, bebemos auga, o que pasa é que a mente vai dicir: vale, pois parece que isto xa está máis calmado", entón como que empezan esos pensamentos empezan tamén a calmarse. Tamén hai nenos en que funciona ben dar un abrazo, eh, bueno, eso, o primeiro é calmar, vale? Axudar aos rapaces a que se calmen. Unha vez que lles axudamos a que se calmen, pois xa podemos pensar que facer, vale? Xa buscar alternativas, non? Porque xa unha vez que estamos calmados, xa o noso cerebro pode razonar, podemos pensar. Vale, todo ese proceso tamén é moi importante, por iso hasta agora falamos tanto da regulación emocional tamén en nós mesmas,
Tamén é importante que os adultos tamén poidan saber facer todo isto e sean capaces de xestionar a súa propia emoción para poder acompañar, vale? Porque para acompañar nas emocións tamén te tes que acompañar a ti mesma, tamén tes que ti coñecer, vale, eu estou así, eh, controlar un pouco a túa emoción para claro, porque senón nun caso, por exemplo, deste de enfado, seguimos co mesmo exemplo, por facer os deberes, se nós estamos moi enfadados por ese tema, non somos capaces de acompañar este proceso. Simplemente sería por non te enfades porque non tes motivo e non, entón non acompañaríamos, non ensinaríamos. Que a ver, logo no día a día, non todos os días estamos emocionalmente igual, o que decíamos, non? Tamén nos temos que coidar e non sempre é fácil, pero ter un pouco esta dinámica vai a facilitar moito, pois eso, que sepamos acompañar os nosos nenas os nenos ou nenas nas súas emocións. Un punto importante que falamos aquí e que no que a veces hai dúbidas, por iso quería recalcalo, é na validación emocional. A validación emocional, a ver, a validación emocional é, validar o que é emoción, porque dicimos que a emoción non se pode nin se pode dudar, nin se pode decir que sí, nin que non, porque a emoción é algo innato, non se pode xulgar. Entón a emoción, simplemente a temos que acompañar, validar. A emoción sempre é correcta, porque é o que o corpo xenera, vale? O que pode non ser correcto é a forma en que se expresa. Aí é onde temos que centrar, vale? Porque a veces aquí hai dúbidas, como que cando validamos a emoción aquí estamos dicindo a todo que sí, ou que estamos de acordo en todo, e non é así para nada, vale? Porque validar é recoñecer a emoción sen xulgala, sen poñer xuízo. Sería, pois estás enfadado, vale? Non sempre estás enfadado, senón estás enfadado. Acompañar desde a presencia, vale? Pois está enfadado, pois estar ali, acompañalo, que vexa que o enfado, que por exemplo, cando se enfada que non marchamos, ou que cando son triste non o deixamos sola, porque, bueno, aí tamén implica unha regulación emocional nosa, pero acompañamos nese momento, damos espacio para sentir. E tamén amosamos comprensión, vale, entendo que estás enfadado porque esta situación, pode dar lugar a enfado, sei como eres, sei a situación e entendo que estés enfadado. Pero validar non é permitir calquera conducta, nin estar de acordo con todo, nin resolver todos os problemas, nin eliminar, por suposto, as consecuencias, vale? Eh, Sería algo así como, entendo que estás triste porque non podemos ir ao parque, entendemos a emoción, acompañamos esa tristeza, pero de todas formas hoxe non imos a poder ir ao parque. Vale, porque unha cousa é validar a emoción, que a emoción si é válida, pero ao mellor a maneira en que actúa ou non é a correcta. Entón aí é un pouco onde hai que poñer o foco. E aquí algunhas ideas para o tema ese de validar a emoción, pois evitar decir: Non é para tanto, deixa de chorar, eres un exaxerado, non pasa nada", senón decir: "Pois entendo que estés enfadada, vexo que che doe moito, é normal que te sintas así, non podes pegar, pero podes dicir o que non che gustou", vale? Ben, entón eso, a idea clave é iso, que validar é recoñecer sen xulgar. Non é permitir, senón acompañar, pero sempre poñendo límites claros, pero con afecto, vale? O sea, non é poñer o límite onde consideramos que ten que estar o límite como adultos, vale? Algo que tamén nos dá calma a veces no feito de acompañar os menores nas emocións é entender que as emocións, non necesitan solucións inmediatas, vale? Porque a veces, cando vemos os nosos fillos con certas emocións, como o enfado, a tristeza, temos a tendencia como a resolvelas, non? A que non se enfaden, a que non estén tristes, e aquí vainos axudar moito cando nos encontremos nesa situación, pensar no ciclo da emoción, vale? Que chega a un punto álxido e vai a baixar, vale? Entón, aí con calma, vale? Cando hai unha emoción difícil, e pensar que vai a chegar a un punto álxido e vai a baixar, vale? E que non o temos que solucionar no momento, se está triste non o temos que solucionar xa, se está enfadado non o temos que solucionar xa. Iso lévanos sempre a poñer tamén consecuencias máis acordes á situación, non a poñer, límites, porque non actuamos cando ao mesmo nivel no neno, non? De vamos a cortar a emoción para que isto baixe, non, vamos a actuar coherentemente. Aí tamén é moi importante o de sempre, xestionar a nosa emoción. Entón, que é o que temos que facer cando hai unha emoción así intensa? Pois a presencia e calma, non temos que darlle unha resposta, ou bueno, vale, se estás triste por non ir ao parque, pois vale, xa imos, ou se estás enfadado por non estudiar, bueno, veña, deixámolo, non. O que non temos que dar unha resposta rápida, simplemente acompañalos, dicirlle, bueno, entendo que agora non queres estudiar, vouche deixar 5 minutos, logo volvemos a falar, non? E aí acompañar, bueno, como poidamos xestionar a situación. Que sintan que estamos aí, vale, que poden enfadarse, pero que non os imos a rechazar nin a xulgar por eso. Entón, o que máis funciona
para baixar ese pico de intensidade é a nosa presencia tranquila e receptiva, estar calmados ante esa situación. Eles tamén lles axuda a ver que, vale, que porque van a sentirse mal, porque as emocións intensas son difíciles, non, de regular. Entón, eles tamén lles axuda, vale, isto non é tan grave, non, o que decimos, deixamos que as emocións sigan o seu curso sin arreglalas, entón os nenos aprenden que as emocións son pasaxeiras, vale, que non pasa nada, van a subir e van a baixar, que as poden atravesar con seguridade, porque nós estamos ali con eles, nos entendémolos, apoiámolos, que non están só, e logo tamén eles van a ir vendo que eles teñen recursos, porque a emoción por si soa vai empezar a baixar a intensidade. Entón eles van a ver que, vale, se outra vez me sinto enfadado porque non podo facer os deberes, non pasa, ou non quero, pero neste caso non pasa nada, vou estar cada vez máis enfadado, pero logo volvo a calmar e vou facer os deberes, non? Entón bueno, tamén esa calma, porque as próximas veces que lles pase esta mesma emoción, non van a depender tanto de que os pais que lle solucionen, non como, estou enfadado porque non queres facer os deberes, entón non os fago. Non, vamos a decir, vale, estou enfadado porque non queres facer os deberes, vale, este enfado vai a estar aquí comigo, tal, pero logo xa se vai a ir e xa a cousa se vai a regular. Entón, depois me vou poder poñer a facer os deberes e cada vez a intensidade emocional, pois, xeralmente soe baixar, non? Ben, vamos a rematar xa con unhas ferramentas prácticas para acompañar as emocións. Algunhas estratexias concretas que se poden aplicar no día a día na escola e na casa con respecto a este acompañamento nas emocións son estas que vos presento aquí, vale? Hai algunhas que son verbais, emocionais, algunhas corporais, outras simbólicas e outras, bueno, que se poden aplicar tanto na casa como na escola. Vos a comentar algunha delas, hai, bueno, por internet hai moitos recursos concretos, vale? Para todo tipo de idades, capacidades, dificultades, pero bueno, aquí vou a dar como unha visión global bueno, de maneiras de xestionar e acompañar as emocións. Algunhas xa falamos, pero vamos a ver cousas un poquinho máis prácticas. Algunhas ferramentas verbais son a que xa dixemos, nomear as emocións, decir, pois vexo que estás enfadado, entendo que non estás a gusto, estás triste, vale? Outra ferramenta pode ser unha escala de intensidade, que hai, bueno, veredes en internet, que hai de escalas de 1 ao 10, de 1 ao 5, para que vexan a intensidade da emoción, porque as emocións non sempre están na mesma intensidade, non sempre nos enfadamos ca mesma intensidade, nin nos entristecemos ca mesma intensidade. En función da intensidade da emoción, tamén a actuación e a regulación emocional será diferente, non? Cando unha emoción está nunha intensidade moi alta, vanos a costar máis volver á calma, vai a ser máis difícil de controlar, de regular, vale? Entón é importante tamén traballar con esas escalas de intensidade, vale? Hoxe estou enfadado, pero un 10. Entón, vale, nun 10, pois xa teño que parar, ter espacio. Se estou enfadado nun 4, pois o mellor xa o podo regular mellor, non? Entón tamén é importante que os nenos aprendan a valorar esa intensidade da emoción, non? E aí, ao principio, podemos acompañarnos pois con unha parte, un gráfico, non? Decir, bueno, pois parece que estás enfadado, pois un 5, non? Bueno, isto tal, parece que estás enfadado un 10, aquí xa temos que parar, non? Entón, eles mesmos como que van a darse conta bueno, da intensidade. Iso tamén é importante traballalo nos mesmas, porque non sempre sabemos, non? Sabemos que estamos enfadados, pero a intensidade a veces non somos moi conscientes. Entón, tamén é importante darnos conta nos diso. Logo, acordar sinais, vale? Dentro das ferramentas verbais, pois imaginádevos, non? Cando algo moi intenso, para acordar un sinal, unha palabra, que levantamos un pictograma, pois cando estés enfadado que non podes máis, pois levantas o pictograma de stop, ou unha sinal de stop, ou dis: "Non, necesito estar só", levantas a man, non? Ou, bueno, damos como sinais para cando unha emoción está moi intensa, porque o primeiro que hai que facer é baixar a intensidade emocional, bueno, para que nos digan, non, que necesitan, ou pode ser, un abrazo, necesito un abrazo. Entón, cando nos di necesito un abrazo, sabemos que necesita contención emocional e facemos, non? Entón, facemos iso. Logo é importante tamén ampliar na medida do posible o vocabulario emocional, non? Ir coñecendo cada vez máis emocións e para iso é importante que nos as coñezamos, que sepamos diferenciar entre celos, envidia, todo isto, por exemplo, para poder explicarlle, non? Isto que sintes, pois xa é envidia por isto, estos son celos por isto, non? Entón, eles xa van a ampliar o vocabulario emocional, porque cada emoción decimos que ten un matiz e lles vai axudar a entendelo mellor, non? Bueno, o máis básico son as emocións básicas, pero todo o que podamos ampliar, sobre todo se hai emocións que son moi recurrentes, non? Porque hai persoas que teñen emocións habitualmente sinten envidia ou habitualmente sinten ansiedade ou, bueno, entón se hai emocións habituais está ben que sepan identificar, non?
Outras estratexias son as corporais, dicíamos que as emocións pois tamén tamén non, pero son moi corporales, non? Veñen no corpo, entón se nós movemos o corpo, xa é como que dicíamos que as emocións é movimento, se nós movemos o corpo como que esa emoción se está mobilizando tamén, non? Xa estamos facendo algo e normalmente suele baixar a intensidade emocional. E algunhas ideas para traballar son as respiracións lúdicas, pois eso, pois soprar un globo, soprar burbullas, bueno, que podes imaxinar en surreais, vale? Entón aí estamos traballando coa respiración cando a veces costa mellor o de contar hasta 10. Tamén movemento, non podemos decir, pois, podemos golpear o típico, non, de golpear un coxín, podemos, bailar, saltar, non, podemos esa enerxía, porque as emocións danos unha serie de enerxía que a podemos xestionar tamén a nivel corporal. Logo, recursos sensoriais, pois plastilina, area, non, cousas que nos permiten baixar esa emoción, ou un abrazo, que decíamos, non, hai xente que un abrazo, pois, lle axuda a xestionalo. Tamén outras máis creativas e simbólicas para nenos ou adolescentes un pouco máis maiores ou tamén para nós mesmas, pois o diario emocional, poder debuxar ou escribir como nos sentimos, gardar obxectos non que relacionemos con emocións para identificarnos por aí, ler historias sobre emocións para identificarse, hai un montón de libros sobre emocións, cada vez hai máis, e hai moitos, moi interesantes, entón, pois buscar libros en función, pois, para o enfado, para a tristeza, ou algúns como nos máis pequenos o Monstro de colores, que fala de moitas emocións distintas, para poder identificar, non? En función da idade, da capacidade e dos intereses dos nenos. Despois tamén é moi útil dramatizar situacións emocionais, vale? Iso é unha técnica que se usa sobre todo a nivel máis como intervención máis profesional, pero nas familias tamén se pode xogar a, se hai unha emoción moi habitual nos nenos, podemos xogar a dramatizala, a facer como unha pequena obra de teatro con esa emoción, non? Cando, por exemplo, mira, agora voume enfadar agora vaste a enfadar por isto, pois mira, a ver, como fas cando te enfadas? Mira como te pos, tal. Ou incluso podemos, facelo á inversa, non? Mira, vamos a facer que ti ahora seres a mamá e agora eu son o neno que se enfada. A ver, agora estou enfadado, non quero facer os deberes, non? E nós facemos o rol de neno, entonces el ten que facer o rol de adulto e tenos que decir, bueno, pois non, ten que axudarnos a xestionar a nosa esa emoción. Entón aí vai aprender tamén el a xestionar a súa propia emoción, vai a ver, bueno, como se sinte a outra persona, bueno, vai a axudar moito a traballar todo isto. Aquí a veces, cando son máis pequeniños, hai que facelo moi sinxeliño, ou cando hai menor capacidade cognitiva de transferencia de poñerse no lugar do outro isto, pois hai que facelo mellor moi sinxelo, vale? Pero con nenos máis grandes, adolescentes, xa se pode facer como máis realista, non? Sempre desde unha visión constructiva, non ridiculizar nin enfadarse, senón como un xogo, ten que ser como un xogo, non algo, porque a veces tamén se usa como, é que me burlo do teu enfado, tal, non, porque iso consigue o efecto contrario, non? Ten que ser un xogo e ten que ser divertido e ten que ser, bueno, algo compartido e divertido. Ben, como podemos tamén acompañar as emocións, digamos, con estratexias e con zonas. Por exemplo, na escola podemos ter un espacio que hai moitas aulas, sobre todo infantil, en primaria xa menos, en secundaria menos aínda, pero sería importante ter estes espacios, non? Un espacio semanal para falar das emocións, non? Que aí neste espazo falamos de como nos sentimos, o que nos pasou, como foi a semana, crear esa situación a nivel familiar de falar de emocións, falar nós tamén as nosas propias emocións, non? Porque tamén é moi importante que nós tamén lle digamos aos nosos fillos as emocións que nós temos, non? Por exemplo, neste caso de que estamos enfadados polos deberes, nós podemos dicir que eu tamén estou enfadada porque eu continuamente che estou dicindo, para min isto é moi difícil, porque eu vexo que non me respondes, entón estou enfadada contigo, non? E tamén dicirlles o que nós estamos sentindo, porque tamén lles enseñamos a eles, por unha parte, que as emocións, que todos sentimos as emocións, que as emocións son válidas, e por outra parte que estamos dicindo como os estamos xestionando nós, porque se non lles decimos abertamente, eles van a averiguar por como nos actuamos, vale? Nós estamos, sabedes que os nenos aprenden moito por imitación, entón, como nós xestionamos emocións, eles van a aprender tamén a facelo así, entón é mellor facelo explícito. Neste caso, por exemplo, do enfado, se estamos moi enfadados e vemos que non nos podemos controlar, o mellor, o máis positivo é simplemente dicirlles: "Puf, é que agora estou tan enfadado que ahora mesmo non podo falar contigo deste tema. Necesito ir á zona da calma, necesito parar", zona da calma ou un espacio que nos teñamos para relaxarnos. "Necesito parar, relaxarme e despois veño a falar contigo, porque agora mesmo, non estou para falar con ninguén". Tamén, entón, estámoslle ensinando tamén que cando eles estén moi alterados por algún tema, teñen que parar, relaxarse e despois volver, non? Entón tamén,
está moi ben iso, non? Porque eles, cando lles pase tamén a situación dun enfado moi intenso, dirannos: "Buf, ahora estou moi enfadado, ahora non podo falar, necesito parar", vale? Entón, están aprendendo. Tarxetas outra estrategia, tarxetas das emocións, porque cada día poden elixir, non? Pois hoxe sentinme así, incluso poñer, pois, ao final do día, non? Cal foi a emoción máis que apareceu máis nese día, en distintos momentos, un rincón da calma, o que xa dicíamos, non? Ter un espazo onde a persona pode regularse, onde teña cousas que lle gustan, bueno, vedes aí unha imaxe, teño cousas onde cando estou moi nervioso aí podo calmarme. Pode ser un rincón da calma ou a veces, por exemplo, moi maiores adolescentes, a veces é a súa propia habitación, bueno, unha zona onde eles podan ir a calmarse, vale? Hai que tamén ensinarlles que é un espacio acolledor, pero non é para estar sempre, non? É un espacio onde nos calmamos e logo podemos retomar o contacto. E despois, bueno, xa vos dixen o do modelado adulto, non? De que vexan, ensinarlle como nós regulamos as emocións, vai a ser unha aprendizaxe para eles poder regular as súas propias emocións. Non nada máis deste tema, espero que vos resultara interesante. Rematamos un pouquiño recapitulando as ideas clave do que falamos hoxe, para que vos queden un pouco así o máis importante, vale? Entón, primeiro punto, as emocións son mensaxes que teñen unha función, todas, vale? Poden ser agradables ou non, pero nunca son malas. Sempre teñen unha función e sempre nos van a axudar. Eh, Pensade eso tamén, vale? Que as emocións son algo que natural, automático, vale? Algo que non podemos controlar. É algo automático que nos ven a dar algunha información. Logo somos modelo emocional, vale? O que vos decía, os nenos aprenden de como nós xestionamos as nosas propias emocións. O mellor é sempre facelo explícito, vale? Non ocultar tamén ningunha emoción en nós mesmas, aínda que a veces coste, pois non ocultala, dicirlle, pois nós sentímonos así e podemos facer un pouco o xogo que, bueno, a dinámica que facíamos con eles. Síntome así porque o meu corpo está así, porque antes me pasou isto, non? Bueno, aí vamos a ensinar a tamén a xestionar as súas propias emocións, a recoñecelas. Outro punto que tamén recalcamos é que validar non é permitir, vale? Recoñecemos a emoción, acompañamos, pero os límites mantéñense aí, vale? Non vamos a porque estés enfadado ou non significa que podes facer o que queires, vale? Tes dereito a estar enfadado, o enfado é unha emoción que está agora aparecendo, pero vamos a, poñer igual os límites. A parte corporal, que tamén falamos, é moi importante, porque de feito as emocións síntense primeiro no corpo e logo veñen á cabeza, entón darnos conta, ter un bo escaneo corporal, darnos conta en todo momento do que pasa no noso corpo vainos a facilitar moitísimo entendelas, vale? Saber o que pasa. En distintos momentos, ter tamén o hábito de en distintos momentos do día escanear o corpo vainos a dar pistas de como estamos, porque moitas veces si temos moita tendencia bueno, digamos, a limitar as emocións, a paralas, digamos, non vamos a ser conscientes, porque como que aparecen e xa as bloqueamos, vale? Entón, levando este control do noso corpo bueno, vamos a ser máis conscientes de como estamos. Outro punto é que non sempre hai que resolver, vale? É máis importante a presencia, estar ali con eles, que dar mil consellos, sobre todo no momento en que a intensidade emocional é moi alta, que é normalmente cando queremos cortala, porque realmente non estamos actuando no momento adecuado, temos que deixar que esa emoción pase, porque sempre pasa que cando esa emoción empeza a baixar, a propia persoa empeza a xerar xa a mente, digamos, empeza a funcionar, empeza a dar ideas, consellos, podemos facer así, e isto cambia. Logo, bueno, xa vistes que hai distintas ferramentas para o día a día, o ideal é combinar distinto tipo de estratexias, as verbais, as corporais, as creativas e as relacionais, apoiarse naquela que para o menor co que estemos traballando ou para o noso fillo ou filla sexa máis útil, hai que ir probando un pouco distintas, pode haber un día que funcione mellor unha cousa, outros días outra, é importante adaptar todas as estratexias ás capacidades e intereses e necesidades dos nenos. Bueno, xa como reflexión final, que educar nas emocións non é fácil, a educación emocional é difícil, a xestión das emocións tamén é moi difícil, a maioría de nós non nos ensinaron a facelo, vemos que historicamente este é un tema que estivo como moi vetado, moi influenciado por parte social, cultural, de xénero, entón o máis importante, cando a nos coste é acompañar, simplemente estar aí, presentes, validar a emoción, pois eso, dicirlle, bueno, estou aquí contigo, sei que estás enfadado, e esperar, vale? Simplemente acompañar. O máis importante na emoción, se temos dúbidas de que facer e nos costa, pois é acompañar, estar aí, vale? E validar a emoción. E depois recordar
que cada día que pasa, porque imos a ter días bos, días malos, vale, isto é a teoría, na práctica, no día a día non é tan fácil telo todo así tan, bueno, organizarse así tan ben, pero no día a día, pois, vamos a ter un montón de fallos, un montón de dificultades, pero o máis importante é pensar, non, que cada novo día, pois, é unha nova oportunidade, unha nova aprendizaxe, e o importante é estar sempre nesta liña de ir aprendendo, ir mellorando, ir apoiando e ir sempre buscando a mellor maneira de relacionarnos e de educar os nosos fillos da mellor forma posible. Bueno, ata aquí chegou a charla de hoxe, vale, espero que vos resultara interesante, se tedes calquera comentario, calquera cousa, podedelo deixar en comentarios e, bueno, axudaremos un pouco a dar resposta ao que precisedes. E nada máis, gracias por estar aquí e vémonos en próximas charlas.